Inicialmente o Concello tiña este monte como unha escombrera, unha auténtica escombrera, viñan aquí a verter os camións de calquer tontería. Isto nos tuvemos que tratar de ordenar o monte, recuperamos as pozas, as aguas, plantamos todos estes carballos, toda esta plantación que vedes por aquí, mira, eses que están aí embaixo son cerdeiras que plantamos nós, aí arriba aí están as nogueiras que plantamos tamén, toda a zona esta do parque, os carballos, os castiñeiros, todo vegetación autóctona. Iso foi unha iniciativa que tomou a primeira xunta rectora da Comunidade de Montes de Cabral. Indudablemente, todo o mundo que chega aquí gusta a Madroa, sabemos que gusta a Madroa, gusta o Vixiador, pero a xente que conoce Cotogrande sempre volve á festa do Pandemillo, volve a buscar setas, volve ás castañas, todo isto é algo que está moi vinculado aos paisanos da parroquia. Este espacio natural que forma parte do perímetro dos montes de Vigo, do pulmón verde que rodea a cidade de Vigo, é algo que os veciños non queremos perder. Bueno, eu non son daqui, son veciño de Tameiga, Mos. E veño aquí sempre porque me relaxo moito, ando polo monte e o sitio é inmellorable para relaxarse, para coller noces, cogumelos, que se collen infinidade deles, é de moi boa calidade. Si botamos a vista atrás, comprobamos que Cotogrande foi un factor importantísimo na débil economía familiar. E así, no ano 1926, o Sindicato de Agricultores e Produtores de Cabral sentou as bases para a explotación forestal do patrimonio parroquial. En Galiza o monte sempre foi un recurso fundamental na economía agraria tradicional. Aproximadamente na actualidade calculanse que hai 2 millóns de hectáreas de monte e destes 2 millóns de hectáreas aproximadamente un tercio son de propiedade comunal. A clasificación dos montes produciuse no ano 1979, en julio do 79, que foi o Xurado Provincial de Montes de Pontevedra o que deulle a titularidade dos montes aos veciños. Foi unha loita moi dura, con moitísimas presións a que levamos naqueles tempos un grupo moi importante de veciños, e eu diría que toda a parroquia, porque incluso tuvemos que concentrarnos en Pontevedra, na sede da Agricultura de Pontevedra, para que o Xurado Provincial se dera conta do que significaban os montes de Cabral para os seus veciños, o que significaba Cotogrande. Non é un tipo de propiedade privada plena, de tipo capitalista, sino que é un tipo de propiedade comunal que pertence ou da que son titulares os veciños dun lugar, dunha parroquia ou dunha aldea. No década dos 80, 89, 90, 91, formei parte da xunta directiva da Asociación de Veciños e naquela foi, no 89, foi cando a xunta da directiva da Asociación de Veciños tomou a iniciativa de formar a xunta rectora da Comunidade dos Montes de Cabral. Hai da orde de 3.000 comunidades de montes en Galiza que son xestoras destas 700.000 hectáreas e distintos graus de organización. Canto mellor organizada este grupo social, mellor cuidado e mellores rendementos imos obter tanto para económicamente falando como para a sociedade e desde un punto de vista ambiental. Ben, estes últimos anos a xestión da Comunidade de Montes ven sendo un pouco falta de información, hasta chegar o que chegou en este ano. En xaneiro sale na prensa a falar de Porto Cabral, en Cabral. Porto Cabral é un macroproxecto de tipo comercial que queren especular co suelo barato, económico, e para iso acuden ao que é o monte comunal. Bueno, pues yo nací en Cabral, toda mi familia es de Cabral, mis abuelos, mis padres, mis tatarabuelos, y siempre hemos vivido en contacto directo con el monte, desde recoger castañas, ir a buscar leña, setas, paseos, y nos surge una gran preocupación en el momento en que leemos en el periódico que van a construir un macrocentro comercial, y realmente vemos que nos van a quitar toda esta extensión de terreno para dárselas a una empresa privada. A miñas costas temos o monte comunal, que empeza dende aquela nave que está ali, que é o IFEBI, que está en Peinador, ata aquel grupo de naves que está ao fondo de todo, de color azul, que é Puxeiros. De esa parcela
A terceira parte, aproximadamente ese claro de verde máis claro, hasta Puxeiros o levaría todo este centro comercial. É a parte do monte que está mellor cuidado, pois é onde, si coñecedes, se fai a festa do pan de millo e posiblemente sea unha das parcelas máis agradables que ten Vigo nos seus arredores. Venimos a pasear a menudo, a coger setas, castañas y con la niña para que respire. ¿Vienes siempre con tus papis? Sí, ¿Y qué hacéis? coger castañas. Pues sería una pena que un espacio tan bonito y tan para pasear y que hiciera un centro comercial. Sería una pena moi grande. Aquí estamos, digamos, en unha das catación, un dos nacientes que nos temos, digamos, da nosa traída, que realmente tanto beneficio nos dá, digamos, a 300 familias, representan, digamos, unha lucha que realmente tuveron os nosos abuelos, nosos pais, porque elegir este sitio, se realmente non tiñan outro sitio que realmente non fixera tanto daño, con a crisis que hai, non estamos dispuestos realmente a que se nos arrebate, se nos lleve de unha maneira que realmente sin explicaciones. Este é un parque natural donde temos de todo, desde castaños, abelleiras, noceiras, donde a xente ven coas súas bolsas, recolle, veñen as setas, pasean cos seus cans, veñen coas bicis e disfrutan del moita xente. Os alcalde estuvo aquí disfrutando con nós en diversas festas, romerías, e sabe moi ben o patrimonio que temos aquí. Como é que agora o quere vender? Como se pode vender algo que non é noso? Por que se quere vir a facer negocio a un monte comunal? Lógicamente, se non ten un propietario directo, pois sempre será máis fácil isto coller a terra e a máis diso con unha xunta rectora que posiblemente poida estar compinchada con eles. Pois a ida de Porto Cabral se presenta na parroquia, como dixen antes, en Xaneiro, e en abril tratan de que os comuneiros lle den o visto bo a ese proxecto. En unha asamblea sin información previa e tratando de buscar o sí nada máis, nos convocan xa directamente a facer a votación en man alzada e non en urna, pero sobre todo con falta de información. Hoxe aquí non se está celebrando unha asamblea, se está facendo unha loita pola democracia que se perdeu en Cabral. Eu propoño a Xunta Rectora irnos todos para casa, porque non somos nin de Caldas nin de Moaña. Entonces, que é do que se trata de facer? As menos explicacións posibles, que o pueblo vote sí. Por que o pueblo vota sí? Bueno, pois tratan de que o pueblo vote sí, porque se van á expropiación saben que non a poden facer. A parroquia lle deu resposta e boicoteou a asamblea, exixíndose a continuación información para voltar a facer outra asamblea. Pois a Xunta Rectora, a orgullo propio, lle leva a convocar unha asamblea no mes de maio, sin antes dar información. Nesta asamblea de maio, pois volve a pasar o mesmo. A parroquia se manifesta en contra do proxecto por falta de información e volve a pasar uns acontecimientos lamentables entre uns e outros que al final distorsionou un pouco a convivencia que tiñamos hasta eses intres na parroquia. O obxecto que tuvo as primeiras anteriores asambleas se fixeron en Cabral, pois foi por parte da Xunta Rectora de decir aos veciños votade sí ou non. Mas que nada, votade sí, porque así de algún xeito allanamos o camiño a esta xente e nos expropian. Hay que darlle leña que sen leña non hai lume, un cacique por galego, un galego sen cacique. Hay que darlle leña que sen leña non hai lume, un cacique por galego, un galego sen cacique. Leña!
defendemos o mismo, o común, o que é de todos, o monte comunal. Pola miña parte, miro que neste proxecto que nos están a plantexar non hai futuro ninguno, nin laboral, nin de nada. O sea, sencillamente hai un caso e un caciquismo espectacular. Non se pode ir de porta en porta a convencer a xente para decir que isto que é un proxecto impresionante. O que se ten estudado é que os montes que se atopan perto das cidades están máis suxeitas á especulación do solo. No caso da Comunidade de Montes de Cabral, que foi unha comunidade de montes que foi exemplar no pasado, digamos, cando se empezou a xestionar e a organizar a primeira comunidade de montes e a súa primeira xunta rectora, que fixeron dentro dos parámetros daquela época cousas bastante loables. Na actualidade, a xunta rectora está tratando de comercializar o monte dentro do que é unha operación comercial inmobiliaria que, a fin e ao cabo, acabará coa extinción do propio recurso, é dicir, coa extinción do propio monte e do propio patrimonio veciñal. Bueno, nós, a Acción Galega de Comunidade de Montes defende que, dado que os comuneros e comuneras son os únicos e legítimos titulares dos montes veciñales, teñen plena capacidade de decisión sobre as súas terras para polas en valor, mesmo con dereito a equivocarse. Ora ben, esta libre decisión, esta plena capacidade, ten que estar dentro dun marco, e o noso marco está situado, primeiro, na defensa da integridade do monte veciñal. O que vai pasar en Cabral vai ser unha expropiación pactada, que para mí non é pactada, é unha expropiación pura e dura, e iso significa a desaparición física desa parcela de monte para sempre. Os veciños e veciñas comuneros nunca recuperarán esta parcela. A figura da expropiación pactada legalmente non existe como tal. O sea, podríamos chamalo de venta encuberta. Unha expropiación pactada sería unha venta encuberta. O único con capacidade real de expropiar sería, neste caso, o Concello de Vigo. Nunha economía de propiedade privada como é a nosa, a expropiación é unha eiva que ten o propietario, porque existindo un interés maior, que pode ser un interés público, se lle obriga a vender a súa propiedade. Exactamente igual ocorre nos montes. Os montes veciñais son montes que teñen unhas características especiais de propiedade colectiva, pero que pertencen a un grupo veciñal. E que, por lo tanto, ese grupo veciñal, para poder vendelo, que está prohibido por lei que este tipo de montes se vendan, pero para poder desprenderse de eso, terá que ser únicamente expropiado. É dicir, voluntariamente non pode vender, ten que ser expropiado. Pero neste caso, no caso concreto de que me falades, eu o que entendo é que o que se discute non é un interés público, sino que é un interés privado, de unha empresa privada. Por lo tanto, non cabería nunca a expropiación. Ben, os montes veciñais de Mancomún, por ser unha titularidade de carácter xermánico, son indivisibles, inalienables, imprescriptibles e inembargables. Somente poden ser expropiados por unha causa de interés social ou interés xeral. Eu entendo que se debía camiñar, no último caso, no que a Asamblea dixera que sí, ao acto de prevalencia, porque aí teria que demostrar a Xunta de Galicia que, ao final, é quen custodia os montes veciñales, si dá máis prevalente ao que o monte siga sendo monte, siga sendo un ben común, un ben social, ou si entenden que o monte debe ser entregado, en este caso, a unha empresa privada como é Porto Cabral. Mas, aínda que a Xunta dira esa declaración de prevalencia, se parecese, bueno, porque non sempre pode ser con toda a xustiza, pero se parecese que non era axustada a direito, terían por parte do monte veciñal, ben da súa xunta directiva, ben por cualquier grupo ou cualquier comunero individual, porque cada un dos comuneros ten direito a actuar judicialmente en beneficio do monte, poderían alzarse nun contencioso administrativo contra esa declaración de prevalencia. Por lo tanto, a Organización Galega de Comunidades de Montes Veciñais e Mancomún non apoiaría nin entende como interesante un proxecto como está definido no proxecto Porto Cabral. A ver, realmente aí as partes, digamos, que máis interesadas, que se sepan, realmente Eurofund, pois polo tema de, digamos, promover
esa grande área comercial que a día de hoxe non se sabe realmente o que é. Tamén podemos falar de que hai intereses urbanísticos por detrás. Evidentemente, o desarrollo desa grande superficie comercial iría acompañado máis adiante pois cun, digamos, construcción de edificios, construcción de adosados ou calquer tipo de superficie urbanística que naquel momento se decidise. O interese do Concello realmente, pois, a parte dos intereses que poida ter aí polo tema de impostos que recade, está as plusvalías. O feito de que Eurofund se chegase a construir nesa zona, as plusvalías que obtuvese o Concello de Vigo daríanlle para executar o que é a ronda, a famosa ronda que está no Calvario, e incluso a cidade deportiva do Celta, que é outro dos maiores intereses que ten ahora mesmo o Concello de Vigo. Non entendemos o papel do Concello de Vigo actuando casi como promotor comercial desta actividade. Nós no seu día denunciamos, feito está así, o que hai ata agora, o que hai registrado é unha empresa que se chama Porto Cabral SL, que ten un capital social de 3.000 euros. Eu creo que eso que ten que ir a concurso público, porque non se pode dar a dedo a unha empresa, senón que ten que haber un concurso público, imos pedir que o Concello entenda que unha sociedade que ten un capital social de 3.000 euros non se pode facer con medio millón de metros cuadrados de un ámbito, sobre todo dun ámbito que recolle pois monte comunal, non? Nos pensamos que aquí detrás hai un intento serio de especulación urbanística ligado a unha pantalla publicitaria que utiliza esta empresa. O PSOE no seu día, ao tema concreto de Porto Cabral e, bueno, en xeral para a cidade de Vigo, estableceu que aquele é o ámbito idóneo para construir unha grande superficie, non un centro comercial, senón unha grande superficie comercial e de ocio. Se supostamente se executase o tema de Porto Cabral, non habería só esas dúas familias, só esas dúas casas afectadas que lindan co Parque Liñeiriños, senón que tamén se cadran as 40, 50 vivendas que tamén están perto desta zona. E despois había que ter en conta algo que non se di, que é o tema das cargas urbanísticas que conlevaría executar o ámbito de Liñeiriños. A través do que se faga neste ámbito de Liñeiriños se pode desenvolver o resto do plan xeral. Co cal, nos entendemos que a nosa postura é coherente con unha postura anterior de oposición ao plan xeral, porque sabíamos que en algún momento isto era un gran pelotazo urbanístico do que algunha empresa iba a intentar tirar. Efectivamente, posiblemente vai un centro comercial, non o centro comercial que les din que van a ir, porque o centro comercial que les din que van a ir é un centro comercial que se fai para unha etapa expansiva que se pudo facer en Zaragoza, porque naquel momento o sector da construción era bollante, pero que agora non ten ningún tipo de desenvolvemento na realidade económica da nosa comarca, non? Os centros comerciais que hai no centro da cidade xa se ve que non funcionan adecuadamente, non há máis que dar unha volta por calquera deles, empezando pola Plaza Elíptica, que xa non existe como tal, ou de Camelias, despois viu cualquera dos outros teñen tiendas cerradas. Eso é porque non é un modelo de negocio con carácter de futuro. A actividade económica que xeneran os centros comerciales desas características non están dentro da economía local. Non se relacionan moito coa economía local. O que fan as grandes superficies é destruir máis emprego do que crean. Son canle de penetración de produtos foráneos que nada teñen que ver coa economía local. Co cal, sinceramente, o único que imos facer é atentar outra vez máis contra o comercio tradicional, que ese sí o que xenera a actividade local, está integrado dentro da economía local, o que xera postos de traballo e o que mantivo os postos de traballo até agora. Este tipo de centros o que fan é deslocalizar o comercio e trasladalo a puntos externos á cidade, onde é imprescindible usar o coche para chegar e para voltar delas. Esta grande superficie vaille pagar ao seu proveedor 6, 7, 8 meses despois de que ti mercaches. Esta cantidade de cartos, que son unha enorme cantidade de cartos, postos a rendir ou postos a invertir en outros lugares, dá unha rendibilidade moitísimo maior que a propia actividade comercial. Esa é a razón de por que falamos de que tamén existe o que nos denominamos especulación financiera ou negocio financiero propiamente dito. O importante das grandes superficies, insisto, é ese pago aplazado e ao mesmo tempo iso non se invierte aquí, senón que se leva ao seu lugar de orixe. Teño 2 fillos de 7 anos e non sei que lle terei que decir o día de mañán cando haxa un centro comercial no sitio onde eles iban xogar cando eran meniños. Ou falan de facer un lago navegable, calqueira que queira practicar calquer tipo
de deporte náutico ten un lugar precioso e encantador como é a propia ría insuperable. Ou, mismamente, falan dunha pista de patinaxe de esquí, non? Bueno, esa experiencia xa se fixo nun concello de Madrid e a cabo dun ano tuveron que pechar porque era costosísimo o mantemento e non era rendible económicamente. Fálase de un área de influencia de 4 millóns, de 5 millóns, as cifras tamén falan de 1.500.000 persoas no Pexón, como área de influencia, tamén se falan de 3.000 postos de traballo indirectos, de 1.000 a 1.500 directos. Non existen 3.000 postos de traballo de maneira directa nun centro comercial, prácticamente ningún centro comercial deste país. É mentira, eu creo que non temos 3.000 persoas traballando no AVE, nunha infraestructura tan grande como AVE, en tempo real. A prensa lle interesa moitísimo este tipo de áreas comerciais como cliente, pagaría por unha folla pois bastantes cartos por unha folla publicitaria nun medio de tirada local ou un medio de tirada a nivel galego. Entón realmente o interese que está aí é lucrativo, daí que se barallen, se maquillen as cifras, se fagan apostas por cifras de emprego que despois na realidade non son. Nos, Esquerda Unida e Izquierda Unida en ámbito federal, levamos moitos anos peleando contra esta empresa, coa maneira de proceder desta empresa. Unha parte importante, estamos vindo os vigueses, que a compra dos medios de comunicación, vender ese proxecto, digamos, mediáticamente, outra parte é anunciar pois con grandes fastos do que vamos a facer e outra parte pois é convencer os veciños, porque o que non quere empresa é ruído, non? Ruído que afortunadamente están dando os veciños. Durante todo este verán hemos escoitado nos medios de comunicación os desastres que fai o lume con nosos montes, como poden haber tantos desalmados que fan a iso. E eu cheguei a pensar que incluso peor co lume e que queiran sepultar noso monte no medio do hormigón. Se trata de vender un monte que non é noso, que é legado da historia. Cal é o interés tan grande se o cargo deles é alturista dunha xunta rectora en que salga adiante Porto Cabral? Desde os 2 últimos anos se levan gastado 2 millóns de euros en compra de terreos e ninguén sabe onde, ni a quen, ni para que se compraron. O coste de abogados nos 10 últimos anos supera os antigos 100 millóns de pesetas. En base á cantidad de litixios que estén abertos por todos os lados, esta Xunta Rectora, en vez de xestionar de unha forma limpia, transparente, sin problemas con veciños, porque a mitad deles son en loitas como intentar expropiar no Monte de Gorsal 94.000 metros cuadrados de terra, co coste que leva iso, cando a administración, en este caso, por 3 veces, lle está dicindo que iso son propiedades privadas e eles siguen con recursos. E claro, iso leva costes e estamos onde estamos. Como pois outros casos. En estes intres de defensa e de desconfianza que había generado esta xestión, encontramos unhas irregularidades para nós graves, moi graves, que estamos poñendo en conocimiento de toda a parroquia. Esa nunha asamblea que tuvemos con certo número de veciños, éramos máis de 300, xa decidimos ir aos tribunales. Por ética, non debemos consentir falar de Porto Cabral sin antes depurar responsabilidades do Monte de Gorsal. Vos fijaros a onde chega cantas persoas queren salirse coa súa. Foron a Xunta de Galicia e lle denegan a permuta, así de claro, porque lle dicen o que usted trae non é monte e o que quere coller xa é monte. Reclámeo, faja o que queira, pero xa é monte. Como non conformes e non lle doen os cartos, pois nada, recurso de alzada a Santiago. E se ledes a documentación e os funcionarios non andan finos cos informes que lle mandan para lá, pois casi ya poden meter. Pero como, por suerte, a veces, como decía Fernando, a Xunta de Galicia actúa ben, pois nada, lle plantan un juicio a Consellería en alzada, paga quen paga, e a Consellería volve a decirle, pero outra vez, xa te dixemos que iso non se pode facer. Bueno, e o volven a perder. E así hai cantidad de cosas, o sea, aquí se están metido en un hábito de
recurso tras recurso. Os cartos non nos doen e recurso tras recurso. Recurso tras recurso. Os compañeros da Comunidade de Montes, a Xunta Rectora, basándose en un plano de 1780, lle queren quitar unha propiedade privada despois de todos os antepasados respetala como propiedade privada. A que veñen isto? E isto o actuaron con 94.000 metros cuadrados de terreno, todos propiedade privada de veciños e veciñas de Cabral. Non se pode imaginar que alguén poda facer iso sin pasar por unha asamblea. E xa levaban 6 anos co expediente aberto e en Cabral nadie nos enteráramos. Dos 9 millóns de euros, no último estrato quedaban 3 e pico. Non os gastamos todos, pero non se notan na parroquia. Onde os mete? Onde non taparon a ir a xente da parroquia e para ir todo o ano a natación? Lle daba moito gasto, onde meten os cartos? Iban facer unha causa por eles, tampouco, non fan nada. Das cuentas non podemos decir nada porque non sabemos nada. Porque non as dan, non as presentan. Entonces, o que teñen que facer é convocar unha asamblea aos comuneros, presentar o estado de cuentas todo completo e limpio, dar respuesta a isto e despois eu creo que o que teñen que irse é para casa. Porque cando un... Por que a Xunta Rectora pon tanta vontade en beneficiar a terceiros en persuicio da comunidade? Hoxe daqui hai que tomar dúas determinacións. Unha eu creo que está tomada. Daqui por xulgado. Bueno. Nos agora vamos ter que poñer os cartos dos veciños para enfrentarnos aos nosos cartos. Vou fijarvos ben. Os cartos dos veciños para enfrentarnos aos nosos cartos. Mirade ben. Damos o primer paso? Sí. Estamos todos de acordo en pedirlle a dimisión á Xunta Rectora? Sí. O que se dixo é documentado. De acordo todos? Gracias por estar aquí e esperamos seguir contando con vosso respaldo. Quero denunciar aos medios de comunicación locais que, concretamente Faro, Atlántico e a Voz de Galicia, que en este caso son a voz de Suamo e que son os promotores deste de Porto Cabral e que nos teñen olvidados completamente e non nos fan nin puñetero caso. Gracias ahora que os últimos días saliu algo nun medio nacional como é o País e que con unha boa explicación de algunhas irregularidades da Xunta Directiva e parece que eso trae pois que somos un pouquiño máis visibles. Se vende. O monte non se vende porque senón eu non podría venir con miña boa a andar e as persoas que tamén queren andar cos seus perros a pasealos tampouco podrían venir e senón non habría tanta naturaleza. Que explicación lle vamos a dicir aos nosos fillos que non os dejan nin entrar ás asambleas nin dereito a votar e son os que realmente teñen menos de 40 anos poden dicir que é o que queren ali? Por que non lle dejan a participación? Hai que abrir a lista de comuneros a todo aquel que reúna a condición de comunero e que se poida manifestar sin medo. La gente joven cada vez somos más conscientes del tesoro que tenemos con este monte. Actualmente los jóvenes querríamos formar parte de los comuneros y nos encontramos con que una negativa por parte de la directiva
no dejándonos presentarnos para formar parte de esta votación que creemos que debe estar abierta a todos los vecinos, ya que todos somos afectados. Para ser comuneiros cúmprese unha sola condición, aínda que eu conozco algunhas comunidades que piden cousas extrañas, como pode ser censos, e iso non é certo. Para ser comuneiro ou comuneira hai que ser veciño no sentido que os galegos sempre entendemos. Cando nos encontramos fora do lugar con un paisano que vive no noso lugar, chamámoslle veciño. É dicir, é a residencia, é a habitar, vivir en ese lugar onde está escrito monte, que en Galiza pode ser unha parroquia, pode ser unha aldea ou pode ser un lugar. Eu no momento que deixo de vivir nunha parroquia, nun lugar ou nunha aldea, que deixo de ser cotitular do monte veciñal, e se veu para outro lugar e existe monte veciñal, adquiro a condición de cotitular en ese monte. Por tanto, é un concepto, como dixen antes, en sí mismo sustentable. Eu creo que os veciños teñen que escoller a xente válida para defender o monte, teñen que escoller a xente que de verdad defenda o monte, non teñen que escoller promotores inmobiliarios, non teñen que escoller a xente que pensa que son axencias de colocación ou que son empresas de traballo temporal. A xente ten que coller a comuneiros de verdade que defendan o monte para o que é a súa función, que obviamente é unha función forestal, non é a función ni moito menos da que está plantexada neste proxecto. Quen decide todo, absolutamente todo, é a Asamblea Xeral da Comuna de Montes. A Xunta Rectora, a única capacidade que ten é limitarse a levar adiante os acordos asamblearios. O dereito de revocación que teñen as Comunidades de Montes veciñais como común, eu creo que é unha ferramenta que se debe utilizar incluso antes dos suicios, entendo eu, porque é democrática e significa que hai xente que entende a tua postura. É dicir, que nunha Comuna de Montes, se se escolle unha xunta rectora que o mandato é como máximo por 4 anos e ten unha actuación nefasta ou negativa ou atenta á integridade do monte veciñal, un número de veciños e veciños comuneros, é dicir, en este caso un 25% da veciñanza comunera, pode autoconvocar unha asamblea e se cumpre todos os requisitos, convírtese na asamblea xeral legítima desta elección. O que se acorde ali convírtese automáticamente na asamblea xeral e na xunta rectora desa comunidade e a outra quedaría sin vigor. Eso é o dereito de revocación que xa digo, non existe en moi poucos sitios este dereito. É absolutamente mentira de que a decisión dos veciños vincule ou non o desenvolvemento do plan. O que sí é certo que se os veciños din que non na asamblea, a empresa sabe que conta digamos, con socialmente unha masa importante de veciños e veciñas que están en contra do proxecto. Temos que empezar a educarnos na maneira de participar non só na asociación de veciños, na política, senón tamén nas comunidades de montes. Hai que ter en conta o que significa un réxime comunitario, o que significa para a sociedade actual esa democracia participativa, xa que a través dunha asamblea ou a través dos órganos que ten unha comunidade de montes, a sociedade, a veciñanza pode participar e levar a cabo os seus proxectos, sempre e cando teñan unha visión do monte ambiental, económica e social sustentable e que coa súa participación podan chegar a conseguir rendementos que beneficien as súas economías familiares. Yo le quería pedir a la gente de Cabral que por favor tome conciencia que esto es un bien que podemos perder para nunca recuperar. Y sobre todo que sepan que por lo menos mis abuelos, la gente de Cabral, nuestros vecinos, han luchado para que esto sea nuestro, sea declarado parque forestal, esté en nuestras manos y ahora que lo tenemos, que nadie nos lo quite, por favor.